Os candidatos á Alcaldía de Lugo fixeron efectivo o seu dereito a voto pola mañá. O máis madrugador foi o candidato da Plataforma Cidadá Lugo Novo, Santiago Fernández Rocha, que votaba ás 10 da mañá no Centro de Convivencia de Fingoi. Pola súa banda, as 10 media, Jaime Castiñeira, alcaldable polo Partido Popular, fixo o propio no edificio administrativo do Concello, acompañado polo ate de agora Edil Popular Antonio Mejide. O candidato socialista, José López Orozco, votou no edificio de sindicatos lucenses en torno ás 11 da mañá. Ata o Colexo Electoral situado no Edificio Administrativo de Obras Públicas achegáronse o candidato de Alternativa Cidadá de Esquerdas, Carlos Portomeñe, e Olga Louzao, número un da lista de cidadáns. Rubén Arroxo, polo BNG Asambleas Abertas, fixo efectivo o seu voto no Colexo Electoral do Polígono 12 a acompañado pola número dous da súa candidatura, Maite Ferreiro.